episodio mortal de violencia machista en Silleda. Un xoven de 23 anos asesinou a unha solterada a súa historia. Segundo confirmou a Guardia Civil de Silleda, o crimen registrouse nos domicilios que compartían ambos na súa etapa de parella na localidade de Silleda. Vamos conectar que a nota reporteira que se encontra no lugar dos feitos. Bos días, estamos aquí en Silleda no lugar dos feitos con un veciño que se chama Esteban. Contanos a túa versión dos feitos. Pois eu non esperaba para nada o ocorrido, xa que era unha familia moi tratable, estaban sempre xuntos, saludaban, unha relación moi bonita, pero tamén unha relación aberta. Pois, xa por eso puide influir no comportamento do susodito persoaxe que asesinou a súa muller. Agora estamos coa irmá da vítima. Podenos contar a túa versión dos feitos? Ai, que xa se esperaba, xa se esperaba, porque trataba moi mal. Era lo que se atreveu a denuncialo. E claro, agora xa é demasiado tarde. Pero que alterada, chaval. Es una cabeza, por favor. No te ni idea de nada, pero mira qué alterada. Mira, qué gente. Siéntate ahí como si nada, pero no te vas con ese pinche. Claro, qué gato de cada rey del mundo, Oye, no te quería agarrar tampoco, por favor. Qué falta de falta. Pero qué tortilleros. ¡Qué asco! Por favor, mira, ahora póñense ahí no medio das casas, que no. Debería llenar vergonza. Pero si sería tan junta. No, andrei-me hoxe ainda. Pues que no, che li. Eu non lle volvo falar a esta.